Eu leí a convocatoria da manifestación de Galicia Bilingüe onde dice eso. Galicia Bilingüe que dice que hai que coñecer os dous idiomas. Nós o que dicimos claramente está reflectido na nosa política lingüística. A nosa política lingüística é unha política lingüística de coñecemento proporcional e garantía do coñecemento dos dous idiomas ao finalizar cada ciclo educativo, e iso é o que vamos a facer. Por lo tanto, o que fixo este goberno foi utilizar unha lengua vehicular única na enseñanza, cando o que estaba garantido era que en Galicia hai dúas linguas vehiculares na enseñanza. E por iso vamos a derrogar o decreto que se fixo rompendo o consenso e en contra do informe do Consello Consultivo do propio goberno, que dice que ese decreto non se axusta nin ao plan de normalización nin á lei de normalización. Derrogar o decreto e manter os consensos previos en materia de galego que se acadaron ata o momento en que este goberno tomou posesión. Sí. Unha cousa é discriminar positivamente unha lingua e outra cousa é impoñela. O que se fixo en estes últimos 4 anos foi un retroceso no galego como un idioma de liberdade e de cordialidade. O que se fixo durante 4 anos é apretar tanto o neno ata asfixialo. Foi unha das enquisas publicadas. Era que o Partido Socialista pasaba a ser o primeiro partido en Galicia. Ahora, as mesmas enquisas publicadas nos sitúan bordeando a maioría absoluta. Eu creo que vamos ben, honradamente. E, por lo tanto, o único que nos preocupa a nós é acadar unha maioría que nos facilite gobernar. Eso é o que nos preocupa e creo que nunca o tivemos tan alcance da man como agora. Non hai, desde logo, ningún partido en Galicia neste momento que divide. Primeiro, que o Partido Popular vai gañar as eleccións, e segundo, que o Partido Popular pode acadar a maioría absoluta. O contrario, creo que quedou moi claro. Neste momento hai un partido que está adoptando as mesmas decisións que adoptara cando este no goberno. Si se comete algún erro, se corrixe. Hai outro partido, por exemplo, o Partido Socialista, que ten 15 imputados con dous conselleiros que van nas listas. O número 1 de Ourense e a número 2 de Vigo, o Consello de Medio Ambiente e a Consello de Política Territorial. Esos señores atesouran na súa labor de goberno 15 imputacións de altos cargos. E non vexo que lles preocupe absolutamente nada. Os nacionalistas atesouran reclamacións da Xunta de Personal sobre enchufismo na contratación de empregados públicos, acusacións dos seus socios de goberno de irregularidades no concurso eólico, adxudicacións a empresas sin constituir, con acusacións do fiscal en Ourense no Concello de Ourense por parte do BNG. Son formas distintas de facer política. Uns están imputados pola xustiza e denunciados ante a xustiza e non adoptan ninguna decisión. Outros, sin ningún acusación diante a xustiza, adoptan decisións de apartar e de rexenerar a vida política. Primeiro, aceptar que é o primeiro problema. O primeiro problema dun goberno, por lo tanto, a prioridade política máxima é focalizar. Sabemos que ese é o problema desde fai máis dun ano e medio. Sabemos que o problema é a destrucción de empleo. Por lo tanto, priorización do problema. Segundo, que todo o goberno, todas as consellerías funcionen con ese obxectivo fundamental. Terceiro, un plan de austeridade no gasto público, mantendo o gasto social, a dedicar máis de 100 millóns de euros a políticas activas de emprego. En cuarto lugar, rebaixar os impostos aos emprendedores, sobre todo os emprendedores xóvenes que por primeira vez montan a súa pequena iniciativa, a súa pequena empresa. E por último, crear un clima de confianza e de estabilidade política, fundamental. A Xunta de Galicia gastou 400 millóns de euros en 4 anos, que non foron a gasto social, sino a gasto de funcionamento, a gasto de organización, a gasto burocrático. Nós, desos 400 millóns de euros, estamos convencidos que como mínimo 100 millóns de euros se poden aforrar. Isto non afecta nin a sanidade, nin a educación, nin aos servizos sociais. Sí, eu teño claro a quiniela do meu partido. O resto, non me atrevo a concretar. Pero me dá a sensación que o Bloque non vai a subir, o PSOE vai a baixar un pouco, o PP, que nos estamos vendo na horquilla de 38-39.